Preto de 700 cativos de Vilagarcía aprenderon esta mañá que a música, ademais de para danzar ou cantar, tamén serve para comunicarse e expresar emocións. Foi no concerto didáctico Escenas Musicais co que o Concello e Caixa Nova pecharon a programación cultural deseñada para os centros escolares. 9 músicos subíanse esta mañá ao escenario do Auditorio de Vilagarcía para ofrecer un concerto singular. Escenas Musicais presenta unha serie de pequenas historietas nas que o fundamental é demostrar como os instrumentos e a música poden transmitir emocións. Dende o enfado e a tristura, o xogo, a ledicia ou incluso dialogar entre eles. Trátase dunha actividade didáctica dirixida a alumnos de infantil, coa que se pretende que os nenos investiguen cos sons. A unidade didáctica que hai detrás o que está é pensada para que os nenos fagan música. É dicir, tamén eles poden expresar sentimentos con cousas moi simples, o sea, con arrugando un papel podese facer ou podes imitar cousas, non? Está pensado para iso, para facer, non só para ver os instrumentos ou que forma ten, que eso sería posterior, sino para facer música. O importante é facela. Esta é a última das actividades escolares que o Concello de Vilagarcía programou xunto a Caixa Nova. E para completar a aprendizaxe nas aulas, a entidade financeira propón sonorizar un conto. En realidade, o que se propón aí, pero pode ser calquera, son os animais músicos, os músicos de Bremen, é o que está proposto na unidade didáctica, non? Entón, todos os sons, desde o relincho do cabalo hasta os sons do gato trepando por un árbol, pois todo eso pode ter unha traducción sonora. O concerto causou sensación entre os cativos, que gozaron coas historias e as actuacións dos músicos. Gustouche moito o concerto? Sí. Que historia vos contaron? Muchas. Moitas, como? A ver, había dous namorados, creo, que máis? Sí. Y también dos se pusieron archeras y todo. Al principio foi moi divertido, porque unha flauta pequena tiña ao revés. Aínda que a hora de decidir cal foi o seu intérprete preferido, non sabían por cal decidirse. Para mí, A chica da flauta. Chica da flauta. Había chica da violín. A mí gustame todos. O que non se lles escaparon foron os distintos instrumentos. El clarinete, la flauta, Los platillos. la trompeta, otra trompeta, O tambor. saxofón, Outra trompeta non era todo. a tuba. Ao final, o concerto converteuse nunha festa na que nenos e mestres se levantaron das súas cadeiras para bailar ao son da música. Falámoslle hoxe